Ola, bueno, hoxe estamos en un sitio moi especial, moi distinto do que adoitamos estar normalmente. Donde estamos, Carlota? Moi novedoso, viñamos á costa, A costa? especificamente A que costa? á Costa da Morte. A Digo Costa da mal, Morte. porque ao ser de interior igual me Claro, é confundo con las que costas. somos chicas de interior, a veces olvídansenos estas cousas, pero Bueno, no. pero onde estamos hoxe? Como diría nuestra bien querida Iria, que é a nosa compañeira, onde estamos hoxe, Leila? De onde estamos hoxe? Pois estamos en Muxía, concretamente no camping Lago Mar, que veñamos aquí gravar un episodio en directo, que últimamente estamos collendo gusto a isto de gravar episodios en directo, e además hoxe temos unha incorporación moi novedosa que é Carlota ante los micros. Isto non pasa desde fai 2 anos. 2 Unha anos única no, vez. pero pasou unha vez e esta é a segunda vez. Por obligación. Efectivamente, che deran €1 cada vez que presentaches, non Sería serías 2 rica, pero euros. terías €2. Sería 2 euros. Efectivamente. Bueno, por que viñamos hoxe hasta aquí? Pois porque, primeiro, acábase cierta temporada de certo podcast, entonces hai no que celebrar de alguna maneira, pero se acaba unha temporada é porque empeza unha millor. Bueno, Que temporada é? empeza a temporada do Bravo. E con os veranos, co verao ven os festivales. Efectivamente, veñen os festivales, xa levamos uns meses con xa tendo aí festivales. Sí, pero bueno, además a nos que nos encantan e imos a todos que podemos. Hoxe, a xente que temos aquí para falar de festivales, temos que admitir que non fomos prácticamente a ningún, pero aquí ir. as compas do Fallado si foron a Sí. algún. Eu fun a unha vez, fai bastantes anos, e non me acordo moito porque era bastante pequena, pero, bueno, que festival estamos falando? Quen temos aquí hoxe? Pois timos con nos a Miche, Lupe e Xosé María, que veñen do Asalto ao Castelo, da Carballeira e do Festi Letras, que é ojito nivel hoxe. Que se di pronto, que tal estades? Ben. Non o dixeches, pero bueno, o Asalto ao Castelo en Vimianzo, teño que mirar o chulete, porque senón olvídanse máis fechas, 4 e 5 de julio, a Carballeira en Zas, o 8 e 9 de agosto, e o Festiletras, que na Aldea do Couto, o 23 e 24 de agosto. Por orden, o sea que, se queremos, podemos ir a todos. Claro, Non se nos solapan. É como hai aquí unha exposición de todo o que podemos facer no verao sin problema ningún, empezar e acabar como se merece. Efectivamente. Bueno, e imos empezar preguntándolle a Mitchell, porque eu que dentro de nada, 4 ou 5 de julio, non queda nada, xa estaré descontando as horas casi pa... Bueno, as horas non, pero os días. Vemoste moi tranquilo po cedo que é. Sí, a ver, a tranquilidade é a medias. A procesión xa sabedes que moitas veces vai por dentro, sí. Pero en teoría sabemos que os momentos de apreto van ser cando veñan eses días centrais. Os días centrais son dentro de 2 semanas, é dicir, primeiro sábado de xullo, pero xa temos programación desde a semana anterior, entón en nada xa estamos aí, xa estamos con unha serie de actividades que van quecendo motores ata o día da rebeldía total. De rebeldía total, esta referencia gustoume, E así un pouco para facernos a boca auga e 2 cousas que digas, pois mira, tindes que vir por isto. Exacto. Mira, pois, tirando de filósofos, por lume e por auga. Por lume e por auga, efectivamente, e para tirar o castelo abaixo. Así é. Daremos este ano, que nos dicía Lupe antes que ela non foi capaz de tiralo un 40 anos, creo que nos dixeches, Lupe. Vamos a recrear moi ben a historia armandiña, polo menos nunha parte, ou sexa que vai haber un éxito que ao final vai ser un fracaso. Pois efectivamente, nada máis que decir, xusto. Bueno, Lupe, a Carballeira, quédanos... Oi, a Carballeira ainda nos queda, que en agosto xa me parecía que era a principios de agosto, 8 e 9 de agosto, ainda nos queda. Sacastes o cartel completo, fai non moito, e por certo un cartel que nos chamou moitísimo a atención. Hai que felicitar porque Sí. creo que é dos únicos... É que eu creo que é non se me ocurre único, outro. a mí non se me ocurre outro, único cartel, creo, igual nos equivocamos, non imos poñer a mão no lume, pero que ten solo mulleres. 100% galego, 100% mulleres. É digno de admirar, Pois este ano moita parte da asociación está moi involucrado cas cantareiras, somos zona de pandereteiras, de cantareiras, entón, pois nunha das reunións previas ao que vos vedes que é o festival, hai moita reunión e moito traballo, empezouse a barasar esa proposta de por que non, se este ano estás homenaxeando as cantareiras, non nos unimos no festival. Pouco a pouco fuise vendo que se podía facer
E terminamos con un cartel 100% galego, 100% mulleres. Pues dice pronto. Rápido se di. Felicidades. A ver, demostramos que se pode. Sí, que tomen nota outros, non o digo por vos, pero refirmo a outros máis grandes, seguramente que teñen máis capacidade. Parece que levar ás veces unha muller galega, a ver onde os hai. No, levar artistas galegos e levar mulleres parece que a veces é unha utopía. Case. Bueno, Xosé María, que tal? Hola, moi bo día. O Festiletras aquí é o favorito da nosa compañeira Claudia, Home, claro. Levamos oindo falar do Festiletras 2 anos. É veciña e ten familia de por ali, o sea que tedes que vir tamén. Temos que ir. Non é polo que nos insistiu ele, No. Porque o traballo la faino moi ben. Sí, é verdad. 23 e 24 de agosto, aínda no Pois si, aínda quedan un día e menos mal. Non fixamos aínda público o cartel, estamos agardando algunhas resolucións por parte das institucións para saber con que apoio podemos contar, pero sí que estamos traballando intensamente xa cousa de días para que fagamos público o cartel. E, bueno, nós tamén apostamos pola aldea neste caso, por facer visible a aldea do Couto. Este ano imos ter ademais unha actividade moi especial que denominamos o Couto Florido, que é unha actividade na que vimos traballando desde o mes de maio. Nos Festiletras, en realidade, o que é Semente Festiletras arrancou xa o 17 de maio, e fixamos, bueno, estaba a aldea moi bonita con flores que puxamos por ali. Imos seguir insistindo e remataremos ese proxecto, ou esa primeira parte do proxecto, o co 23 e 24 de agosto. Recortamos un día na celebración, non fomos a máis. Recortamos por moitas cousas, polo custe, polo esforzo que supón para todos nós, e porque a xente tamén, como a deles, necesita un descansiño e volcanse moito, e hai moita xente, ademais disto falábamos aquí na previa, que pide as vacacións neses días para poder estar currando no Festiletras, non? Deles é o gran mérito. Isto quero vos preguntar a todos, porque é unha cosa que sempre me chama a atención, o de recortar os días nos festivais e tal. Vou poñer un exemplo que non ten nada que ver, pero, por exemplo, é da miña zona, non? En Melide, o San Roque, que son as festas grandes, eran 2 semanas de festa, e cada vez van a menos. Bueno, tamén moito por queixas de veciños, polo ruído e demais, non, porque no medio do pueblo, pero é verdad que a xente, sobre todo a xente nova, queixouse moito a ir recortando días. Vos, canto credes, porque claro, por exemplo, os vosos festivais son 2 días todos, canto credes que o ideal de días dun festival? Porque eu, por exemplo, a min personalmente, non sei a ti, Carlota, ou a vos, se vos pasa, pero sinto que cando son 3 días, incluso hai festivales de 4 días, como que xa se fan demasiado, que son moi cansados. Non sei como vedes vos estes 2 días. Eu que estou vendo, non fago estudos pormenorizados, o que estou vendo é que, por exemplo, falamos de festivais, non de festas, os festivais o domingo están caendo, é dicir, como moito chegase a sesión Bermudo ao mediodía, o que se está intentando facer é como unha previa os xoves, e realmente os días fortes son os venres e o sábado. Personalmente, para min, a exixencia de 2 días é máis que suficiente, pero sempre hai xente que demanda máis días. O que pasa que iso a nivel organizativo é dun esforzo tremendo. Entón, a parte no noso caso, como somos os 3 festivais asociacións en ánimo de lucro, pois non temos esa necesidade imperiosa de un terceiro ou cuarto día, que si teñen ao mellor pois outros xestores culturais nos que pois é o seu oficio, a súa profesión, e entendo que queiran estirar ata un terceiro día ou cuarto. Claro, tamén igual incluso é un pouco de ir quentando motores con outro tipo de actividades, eu que sei, obradoiros, actividades para os máis pequenos, que iso tamén se está vendo cada vez máis, pois igual empezar un pouco antes, pero con mercados ou así. Non sei como os vedes nos vosos casos, porque ao final é tamén diversificar e non só centrarse en 2 días a tope, sino como que facer un pouco unha oferta máis diversa. No noso caso é que nos marchamos para a beira dun río a unha montaña. Está complicado, non? A ver. Igual unha semana de festa se complica. A ver, marchamos por medio monte. Hasta luego, Lucas. Entonces, ali nos vamos. Por motivos de que levas cousas, se faz máis días, pois os escenarios, a luz e todo eso xa tes ali montado. Eso é bo.
pero tamén hai que ter un mantenimiento. Estamos nun espacio natural, vale? Somos dos poucos festivales que estamos nun espacio, en un entorno natural, e mantémonos sen ter problema. Toca madera. O asunto foi sempre ir por diante das normas, é dicir, prohibir o cristal, prohibir o liso, prohibir ter o vaso ecolóxico, sempre así. Pero eso leva que canto máis días, máis protección vamos ter que facer desa naturaleza. Nos fixémonos virales fai moitos anos por unha foto sacada desde o escenario o domingo, cando terminaba o festival. Do escenario principal sacouse unha foto pola organización de como quedaba a Carballeira. E flipou todo o mundo, porque naquel momento ainda se recollían toneladas de liso dos festivales. E nos había unha concentración que dixéronos que eso era imposible, que a foto foi real e sacada pola organización ás 7 da mañá do domingo, cando non había ninguén, non habían entrado a limpar ninguén, por suposto, nada. Entonces, eso conleva cantos máis días de festival é o que din eles. Non somos organización sin ánimo de lucro. Non temos un respaldo oficial que entre aí a limparche, a colocarche, a que ti vayas a disfrutar. O noso corpo ten uns límites. Eu boto 48 horas ali na Carballeira. Dixemos que está no medio do monte, mais non podo. E despois tamén para a xente disfruta moito. A ver, o viernes é como o previo, non? Chegamos, empezamos o festival, pero o sábado podemos botar todo o día ali ahora no festival. Está institucionalizado que a xente chegue ás 12 para disfrutar do que vos decides, dos mercadillos, das actuacións pos nenos, etcétera, etcétera. Pero ás 4 ou 5 da mañá están cansos. Sí. Moi cansos. Normal. Disfrutamos, pasámoslo ben. Claro, porque ao final nós imos a un festival como asistentes e imos pois iso para disfrutar e pasalo ben. Pero detrás deso hai moita xente organizándonos, moita xente, porque a veces que non somos conscientes da cantidade de xente que hai a veces nas organizacións e a veces falta, incluso faría falta pois un par de maus máis polo menos. E, claro, como organizar un festival? Vos que vivides desde dentro, vos que diríades que quizáis o mellor e o peor, non? O máis complicado? Por exemplo, dixos, María. Home, eu creo que o máis complicado no noso caso está sendo algunhas veces saber con que recursos imos contar a hora de organizar o festival. Por outra banda, eu teño que agradecer personalmente todo o grupo de voluntariado, como teñen eles, activísimo. Nós temos a sorte de que temos, antes falábamos dos rapaces novos, nós temos rapaces e rapazas novos que están nacendo con isto e creo que vai dar unha estabilidade importante á celebración, non? E tamén coincido con Lupe no sentido de que, claro, son 48 horas preocupadísimos, ademais, por todo o que está acontecendo ali dentro. Nós somos xente voluntaria, todos nós, todos eles, todas as organizacións que están aquí destes festivais, e, polo tanto, temos, aparte desa carga de responsabilidade, intentamos, de alguna maneira, que todo o que estamos facendo resulte ben e agradable para todas as persoas que están ali dentro, non? Isto supón unha dedicación e un esforzo moi importante que temos que cuidar. Nos chegamos ao extremo ano pasado, anos anteriores, de que moito do traballo que se ve ali na aldea, de limpar a propia aldea e demais, estaba facendo o vecindario e os voluntarios e voluntarias que se aluga unha carretilla elevadora e se colocan as pancartas ou que faga falta a base de todo iso, non? Entón, isto, por unha banda, creo que nos necesitamos ter un tempo, e o tempo, por eso nós pasamos de 3 días a 2, porque nos damos de conta de que aquelo se nos iba das mans. Claro. Imos probar un domingo, temos unhas vibracións moi boas, porque non hasta moi tarde, pero de cedo tamén hai moita xente por aí. No mes de agosto, por exemplo, non é o vosso caso, pero en agosto hai moitísima xente na Costa da Morte que nos pode visitar o festival, por lo tanto pode ser algo moi interesante. E despois hai outra cousa coa que temos que contar nós e eles, bueno, no vosso caso non sei se hai acampadas. Sí. Tamén,
As acampadas, eu creo que está ben, pero unha noitiña ben ainda dormes en calquera lado. Porque nós temos un problema serio de aloxamento, é dicir, simplemente para conseguir aloxamento para grupos non nos chega a Ponteceso, chegamos a Laxe, a moitas vivendas particulares, os grupos que tenemos da organización e moita xente que quere estar con tranquilidade ou xente que reserva para eses días poder vir ao festival e estar noutras actividades, non? Por lo tanto, creo que hai que ser comedidos co tempo e, bueno, incluso nós somos un pouco saltaríns porque cambiamos as datas do festival varias veces, nos arrancamos así coa pandemia, incluso durante a pandemia foi o Festiletas do 2020 e necesitábamos buscar unha data aí no calendario, cousa que é moi difícil buscar unha data nova, non? Entón, coincidíamos cunha celebración dunha festa, dunha parroquia, e dixemos que non vamos intentar non coincidir con ninguén, aunque é difícil, e non coincidimos con ningún festival, nin cunha festa de 20 km arredondos, o sea que bueno, a ver como resulta o asunto. É que son moi difícil non coincidir a día de hoxe, que vendo como está o panorama, no? Que hai... Vos credes que hai overbooking de festivales? Que igual xa nos estamos pasando? A ver, hai overbooking, pero tamén cada un temos que buscar o noso público. Nos, ao largo de 40 anos de historia que levamos nós, tamén cambiamos as fechas. Nos empezamos a finales de agosto, porque había unha festa, comillas, tradicional ali en Zas, que consistía en baixar ao río a desayunar. Entonces collemos esa fecha, que era o sábado anterior ao Sacramento, que é o último fin de semana de agosto. Vale. De aí fomos o primeiro, e no primeiro aguantamos 8 anos, pero unha cousa que vimos que a globalización é que o que si non queríamos era competir co folk. E entonces Pardiñas tilla ese fin de semana. E entonces decidimos, por que? Levamos moitos anos e cada vez tiñamos a sensación de máis queixas da xente. Antiguamente, pois o público de Pardiñas iba a Pardiñas, os que estaban cerca de Pardiñas iban a Pardiñas, que estaban cerca de Zas viñan a Zas, pero que ahora non hai distancias como había antes. Entonces dixemos, por que estar competindo con un gran festival como Pardiñas? O sea, levamos os mismos anos, estar ao mesmo día non ten sentido. Entonces dixemos, pois o seguinte vamos nos, que os que queren estar no folk, eu, os festivales de techno, pois non vou competir con eles, sabes? Porque, a ver, espero que o meu público sepa que ven un festival, o sea, que non é folk puro e duro. Entonces, todas as festas non se poden elegir, pero sí compartir eso, que non os festivales da zona e que temos a mesma trayectoria, pois que non coincidamos, claro. Claro, iso é o que falabas ti antes, de que ao final na Costa da Morte, bueno, igual é a nosa sensación desde os nosos respectivos lugares, é que hai unha oferta moi grande, que non sei como analizades vos, se é pois polo ánimo da xente, porque teñen un sentimento de pertenza e loitar por facer cousas na zona. Tamén supoño que o turismo, pois de alguna maneira tamén axuda a que haxa pois máis público. Como vedes vos un pouco isto? Bueno, eu diría que case todas as vilas queren organizar o seu propio evento, non? A tradición está aí, as festas parroquiais están aí, moita festa gastronómica que se segue facendo. En ese sentido, hai moitísima festa a que poder escoller, pero como dicían aquí os compañeiros, pois o importante é que ti como festival teñas a túa identidade, que sexas sensible con aqueles outros eventos que entendes que merecen un capítulo aparte, sen por isto menospreciar outro tipo de celebracións, pero evidentemente tampouco podemos volvernos tolos vendo pois todo o que hai nesa fin de semana. No noso caso, estaba agora pensando mentres falaban, creo que sempre fomos fiéis a esa data. Non sei se me escapa un ano que foi excepcional, pero sempre o primeiro sábado de xullo. A partir de aí, por exemplo, moitos eventos novos que queiran situarse nesa primeira fin de semana de xullo son eses eventos os que deben decidir se queren competir con nós, competir entre comiñas, vaya. Vades con ventaxa, porque levas xa moitos anos. Sí, pero aí nós tamén levábamos moitos anos, e aí tuvemos competencia, non pasa nada. Pero si pasa algo cando quen compite son as institucións. E a Xunta de Galicia, así de claro, a base de tal horario, ponche na plaza
de tal concello a tal grupo. Gratis. Que vai a estar nos nosos festivais moitas veces. Eso sí que é competencia desleal. Por todas partes. Tal horario e polloche aí nesa plaza. Que despois pasou en moitísimas ocasións que nesa plaza hai 40 personas. Pero o agobio da organización é o agobio da organización sabendo que vai pasar. Se vai a responder o público a nós ou vai estar ali. E unhas veces ganamos e outras perdemos. Claro, que isto que comentábades antes, que ao final seguimos tendo un pouco esta cultura do gratis, no? E para que, creo que dicías ti antes, Xosé María, para que vou a ir a un festival pagando, se o podo ver gratis, na plaza do Concello dentro de 2 semanas, no? Para que vou ir? Claro, vos falabades tamén antes de que non contemplades que sexan festivais gratuitos porque credes que ao final xoga na vosa contra, porque estades, por así dicirlo de alguma maneira, vendidos, esperando o último día a ver se a xente ven, no? Bueno, tamén, ao final tamén é unha... Ainda que sexa algo simbólico, no? Credes que sí que se debe de cobrar pola entrada? Pois sí, por suposto, non? Nos, cando empezábamos, eu creo que nos levamos esta edición número 43. Vos por aí tamén, 40. Nos 40. 40 e 28, teño aquí apuntado. Nos somos máis novos, estamos saindo os pelos da barba. Agora vamos chegar a crisis dos 30 pronto, Eu penso que sí, que hai que... Estou de acordo totalmente con Lupe, que non me gusta que compitan as institucións cos pobres, cos festivais pobres, porque nos custa moito traballo, moito esforzo traballar, non só esas 48 horas que di Lupe, senón outras moitísimas máis, con quebradeiros de cabeza, ahora como pago isto, ahora como tal, ahora teño unha demora no pago debido a que non sei que, non sei quanto, e alguén é facilísimo programar, non? Entón, non sei exactamente o que preguntabas por... Si se debería cobrar. Se debería cobrar, ¿no? Por suposto que sí. Eu creo que nos debe haber uns 10, 15 anos que estamos cobrando as entradas e posibilitou que tivésemos unha canteira de seareiros xa interesante que apoian o festival, que nos escriben, que lle dan a me gusta polo que publicamos e que me parece algo que comentábamos aí. Eu creo que os nosos festivais, aunque veñan momentos moi difíciles, van chegar a ser sostibles gracias a cobrar esa entrada que permite que a xente disfrute, que permite que a xente pois non vaya alegremente. Non é como vou á praza do Concello, collo unha silla, séntome ali e a media hora, a cuarto de hora, porque empeza a refrescar, vou. Non, as nosas, cando veñen os nosos festivais, collen a silla, tan de pé ou tan donde sea, pero están toda a noite ali, dándolo todo ali con nós. Non? Entón, esos son realmente os que van manter os nosos festivais. Por lo tanto, eu creo que sí a cobrar. Sí, é un pouco que comentaba tamén antes Lupe, que ao final tamén é unha maneira de que aseguras que a xente realmente quere estar e, consecuentemente, vai estar dunha maneira responsable, vai respetar o sitio, bueno, no caso que facedes vos ao lado nun espacio natural, pero en general, no lixo, respeto aos veciños, respeto aos grupos, ao propio ambiente. Sí. É que darlle valor ao noso, é que se nós non somos os primeiros en darlle valor o que estamos facendo, pois todo o mundo sabe que cando algo é gratis non ten o mismo valor. Na que lle poñas un valor simbólico de €1, pois xa é €1. Entonces nós decidimos que teñamos que poñer valor a todo ese traballo, a todo eso que estamos poñendo nun escenario. Entonces, o que pasa que, claro, estás competindo con institucións públicas que pono a esos grupos, ponos gratis en calquer sitio, contraprogramando. Entonces, é unha competencia. E despois de 40, 20 anos, aínda sigue difícil, pois, sobre todo, supoño que na xente pois da zona que igual non está, non sei, ou si vides que é difícil como convencer ou cambiar esa mentalidade, pois estás pagando por isto, pero é lógico, porque se ten que manter a festa de alguna maneira. Eu creo que se van rompendo barreiras. É certo que sempre tes os haters, os activistas de sofá que alegremente pois critican todo, tanto o que se fai como o que non se fai,
máis alá diso, xa temos unha personalidade, é unha idea, digamos, reflexionada. O problema máis grande é o que comentan os compañeiros, que as institucións, especialmente da zona, teñen uns medos, supoño, que deben de ser uns medos políticos, a dinamizar cobrando por certos eventos que deberían cobrar, ainda que fose, como decía Lupe, €1. Entón, temos así esa sensación que é un tanto de incoherencia por nos facer a nosa contorna non, co cal temos que dar unhas explicacións a maiores que non deberíamos ter que dar, e iso provoca un desgaste tamén, pero como dicía, unha vez que estás metido nunha organización xa estás sometido á crítica e xa sabes perfectamente as críticas que son razoables, que son constructivas, daquelas críticas que son, pois nada, que son de falar por non estar calados, e aparte que moitas veces é un descoñecemento profundo do que se comenta. En fin, nada que non sexa que nos colla desprevenidos. Nada, cero sorpresas, non? E tamén como dicíades antes, claro, queixámonos por pagar ao mellor 30, 40 euros por unha entrada nun festival que ao mellor telo ao lado da casa e despois vamos a macrofestivales pagando 120 euros por unha entrada por ir 3 días, que además despois tens que pillar ou acampada ou un hotel, transporte e pagas as consumicións dentro a precio de ouro e nadie se queixa. Así é, non pasa nada porque outorgaselle un caché a eses festivais e, en certa medida, é un pouco desvalorizar o festival que tes na porta da casa. Entón, iso é unha cuestión que ten que ver con presuizos. Temos que buscar a maneira de seguir creando orgullo polo noso. Neste sentido, pois hai xente que é de agradecer, que sempre está aí favorecendo todo o que facemos, e hai outras persoas nas que temos que insistir, temos que buscar a maneira. Eu queria preguntarvos unha cousa, porque dixo antes Lupe, o tema de a identidade de cada un, intentar buscar, por así decirlo, de alguma forma, o teu público objetivo, el nicho, o que sexa. Lupe decía que o Asalto a Carballeira é un festival folk. Non sei o Festiletras e o Asalto como vos definiríades? No Festiletras, hai un pouco de todo, non? Temos teatro, hai monólogos, hai artesanía de sempre, artesanía e música. E música variada, fundamentalmente folk, pero tamén hai outras cousiñas polo medio novidosas por aí. Eso sí, casi sempre en galego, con todo. Creo que este ano hai unha perspectiva de ter un par de grupos que son de outras comunidades, pero que aportan, están un pouco na liña de respeto a nosa tradición tamén, e de feito algún deles fixeron algunhas veces intercambios ou propostas con xente daqui de Galicia, sobre todo moi respetuosos con nós e con noso, non? E o noso, digamos, que é variado e familiar e para todos os públicos, e é un concepto de facer visible a aldea, non ten a ver con outro tipo de festivais, como o que di Lupe, que nun espacio determinado nunha Carballeira nós acabamos pasando dun lugares determinados da aldea a toda a aldea casi, e irradiar artesanía por todo, a gastronomía, moitísimas propostas de monólogos, de actividades infantiles e demais, que percorren toda a aldea. Si é certo que, por exemplo, noso festival coincide cunha celebración moi importante para nós e para a zona, que é a Escola de Verán. Nós temos este ano matriculados máis de 400 nenos e nenas da Escola de Verán. Iso fai que é un potencial tamén tremendo de todas esas familias que tamén asisten ás nosas actividades durante eses días. E tamén compran entradas, e beben Coca-Colas ou refrescos ou augas e disfrutan da actividade, non? Fai que sea, creo que un festival é unha proposta diferente. Nós nacemos alrededor do 17 de maio, logo trasladamos o Bran por cuestións de pandemia, e establecémonos porque tamén para a nosa xente moito máis doado traballar, botaron a man no Bran, que botaron a man no mes de maio, moitos deles estudiantes, exames, historias e tal, e creo que foi un salto e un logro moi interesante. E no caso do Asalto?
Engadería unha liña a maiores que me parece importante destacar, que é un festival en lingua galega. Isto o principal, porque a moitos festivais hoxe en día, pois, por exemplo, excluen a lingua propia do noso territorio, non? A partir de aí, musicalmente, a parte do noso referente principal, o xa dito, temos referentes de analoxía, é dicir, por exemplo, cultura vasca, non sei, culturas minorizadas en outros casos. Si é certo que partimos de música de raíz, música folk, e agora, dos últimos anos aquí, hai certo aperturismo, pero os sinais de identidade teñen que ver coa lingua galega e coa música relacionada coa lingua galega, ca terra e con referentes próximos. E o relacionado coa terra e con referentes próximos. Vos, por exemplo, este ano tedes, non sei se son cabezas de cartel como tal, pero sí que están os rapantes. Están Derrapans, está Herdeiros de novo, nese sentido, pois temos aí geada ese SEO en riba dun escenario, non? Que é ben bonito. Claro, pero tamén esta cuestión de apostar ou dar espazo, non? A grupos que son da comarca ao final, que supoño que tamén é importante para vos. Por suposto, son da comarca e neste caso temos a sorte de que tamén son internacionais, no sentido de que están abrindo fronteiras. Ben, Herdeiros a leva abrindo moitos anos, pero Derrapans é un grupo que subiu como a espuma, e por tanto, neste sentido, demostrase unha vez máis que se lle damos espazo a grupos de aquí, pois a maneira de medrar é absoluta, e temos tamén outra serie de referentes folk que están triunfando, entón virán no futuro, por suposto. E, claro, ao final, dicías antes, Xosé María, que é un festival arredor da aldea. Creo que, en general, nos tres casos, non, son festivais de, podemos decir, de rural, non? E son festivais, pois, que intentan facer partícipe a, pois, os veciños, ao final, de alguna maneira ou doutra, chegando a xente de fora, pero que o foco, creo que neste caso, nos tres, está posto en eso, en darlle vida e valor pues, as vosas aldeas, neste caso, os vosos pueblos. Non sei se naceron xa con esta pretensión. Nos nacemos co feito de facer algo distinto do que se estaba facendo no noso pobo, e que estaba copiado de festas estranxeiras, podíamos decir, festas patronales con pasodobles, etcétera, etcétera. O que quedaba en Zas, por sorte somos zona de moita recollida, pero ainda quedaba o folclore en Zas. Entonces naceu a asociación como recuperar todo eso. Por eso recuperamos esa tradición de baixar o río que xa tiñamos. E aí nese momento eran os 80, eran bons anos para o folk. Empezamos con unhas gaitas, vamos, hai unhas gaitiñas e dá gracias, non? E hasta baixo que íbamos para o río. E aí si naciu o festival. Naciu pois cantando, tocando a pandereta, bailando, tocando a gaita, e pouco a pouco os grupos que habían nesos momentos, os Tempés, Fiana Roca, porque o fundador é de Zas, empezaron grupos míticos daquela movida. Vieito era profesor de gaita en Zas, o de Luarna Lubre, foi todo ese ambiente o que creou ese festival folk. O sentí en Zas, ti vas, todo o mundo entende de folk. Ahora sí. No meu primeiro ano que fui presidenta, miña nai díxome, bueno, este ano o cartel non estuvo moi ben, pero bueno, é o teu primeiro ano. Xa mellorarás, non? Yo, disculpe. Pois sí, evidentemente esa xeneración que perdera a súa cultura tradicional con os fillos recuperouna, e agora hoxe en día eles están ali a pé do cañón na primeira fila do escenario, con mirada e oído crítico. Nos luchamos, inda que cobramos e todo eso, para que toda a xente este involucrada, os do pobo e por edad. Non queremos reducir a un ámbito de edad. Sí. Entonces, para potenciar que veñan os nenos, porque son a continuidade, e as persoas maiores non abandonen o festival, non lle cobramos nin os menores de 14 anos nin os maiores de 60. Entonces, ademais das invitacións que sursen do parte do Concello, vale, para os veciños. Pero a partir de aí, eso, entonces é mítico na Carballeira, no escenario principal, nas
antiavalanchas, nas barras esas antiavalanchas, ver unha silla de playa e un señor de 80 anos ali dando todo, así, convivindo. Eso é o que queremos nós, que esas persoas convivan. Foi o que fomos buscando. Cando encantábanos que Zas se asociase, Zas Carballeira, tides Zas Carballeira, era unha asociación e buscamos eso, pero que todo o público veña a Zas, é dicir, de todas as edades, que todos teñan acollida. E nese sentido tamén como se conxuga un pouco de, vale, pois estamos abrindo todo isto desde persoas máis pequechas a maiores, pero con xente de fora, porque ao final nunca chove a gusto de todos, quizáis pois hai xente máis reacia pois no pueblo, ou faz a festa pongos, pero para outros non, como se conxuga un pouco de, vale, pois ven xente de fora, pero tamén queremos que os veciños que traballan, que aportan e que están aí pois en todo momento tamén queden satisfeitos, porque ao final é medrar, ir abrindo, pero hai que buscar sempre equilibrio, non? Como din eles, non chove sempre a gusto de todos, sabes? Eso é imposible. Pero ti tes que buscar, nos hacemos como protesta ao povo, e somos protestóns, vale? Ahora o povo, o 99% está con nós. Estuveu, non estuvo, pero e nos inicios foron outras cousas. Sí está con nós. Evidentemente, vamos ter críticas, como calquera asociación, sempre vai haber queixas. O que hai que valorar é cando é unha crítica constructiva para mellorar, facémoslle caso. Cando é unha persoa que non aporta nada, non podemos estar aí. Nós intentamos integralos a todo o mundo. Certo é que como nacemos críticos, nun momento dado viñeron os da fora a poñer en valor o noso. Chegaron e entonces pensaron ali, oi, se tanta xente de fora está chegando aí a Carballeira, debe ser algo bo. E foron. Eles, esa xente que foi nose momento crítica con nós, agora son os nosos maiores fans, a nosa maior publicidade, e o que aportan máis é, xa che abren as portas, necesitas axuda. Nos o primeiro ano que falamos dese tema, que é unha cousa horrorosa para nós, é o tempo, dependemos 100% do noso tempo, en Galicia. Costa da Morte. Mal. É que temos espírito, que senón... Hai que ser valientes, Exactamente, hai que ser moi valientes. Entonces, acórdame un dos primeiros anos máis grandes de chuvia, esa xente chegou ás barras, a organización estaba desesperada, non podíamos con nós, e chegaron, non pedimos axuda. Nós estábamos nese momento intentando, seguimos pa diante, suspendemos, que vamos facer, que podemos... E os móviles empezaron a sonar, xa era de móviles, e chegou xente dicindo, mira, podes apuntar aí. Decían yo, bueno, nos vamos todos identificados como organización, non? E entonces os directivos, podíamos decir, os que mandábamos, estábamos nun palco, vale, decidindo que facer cas nosas vidas. E entonces a xente que estaba no seu posto, chegaronlle os veciños dicindo, mira, como non mides ter donde guardar os cartos, pero apúntame aí, que che dou tanto. E mira, o que sobre de tal cousa das empanadas, eu compro che tanto. E cando baixamos daquele escenario, decidindo nós que íbamos a pa diante, que pasase o que pasase, de todas as barras, de toda a zona da organización, veu xente con papeliños dicindo, mira, chamou fulano, dixo mengano, outro coso. Entonces, inda que non necesitamos a súa axuda, porque salimos adiante a pesar de todo, fui a verdadeira vez que dixemos, pois sí, tan detrás. Despois de moitos anos, xa agora o povo, que co cal iniciamos unha protesta e fomos en contra do que eles querían facer e todo, agora sí están con nós. Entonces, hoxe en día, pola miña aldea en concreto, é respaldo ao 100%.
das institucións gustaríanos máis. Entendo que tamén é bonito, non? Ese sentimento de ter ese apoio da xente. Claro, a ver, eso evidentemente é moi importante. É moi importante que a xente, pero bueno, como din, sempre haberá algunha crítica, os en día redes sociales dan pa moito, hai que relajarse, eu estou atrás das redes sociales da Carballeira, miro, cerro, conto hasta 20, 30, 40, 50, vou dar unha volta, busco consenso de que vamos responder a esto, porque en quente un pode dicir... Nunca se pode responder en quente aos comentarios nas redes, nunca, eso nunca. No. Eso é peligrosísimo, ademais. Sí. Eu, entonces, digo, bueno, veña. Sí, pero é o que decíades antes tamén, que falabas dos haters e todo, ao final, sole ser a xente que non vai, e que quizás menos lle interesa... o festival en sí. Mira, teño unha maneira de entender a sociedade e unha das reflexións que comparto é que xeralmente as persoas cando teñen un bo nivel de autocrítica, a crítica cara aos elementos alleos adoita ser moi razoable. O problema máis grande é que hoxe en día hai moita crítica, pero pouca autocrítica. Entón, cando pasa iso, pois aí é onde ti sabes que pois o comentario que che chega non vai a ser moi digno de ser escoitado. Escoitase igual porque hai que escoitar todo, pero despois non sei, ás veces entrar en debates con xente que nega o principio do razoamento, pois é absurdo, non? É surrealista. Respondendo á pregunta anterior de como contentar a maioría de xente posible, nós, por exemplo, temos, teñeno todos os festivais que están aquí, non? Pero temos unha programación xa para todos os públicos, non? Vou confesar unha cousiña. Cando normalmente vou por aí a un festival, o que fago moitas veces é, en pleno festival, saio a dar unha volta pola contorna do festival. Por exemplo, que sei, hai un festival en tal vila, está situado en tal localización o festival, e dou unha volta para ver o grao de dinamización, o grao de impacto que ten o festival na vila. Cal é a miña sorpresa? Que neste caso o noso festival é un festival que, por moito que haxa, digamos, moita xente na zona dos concertos, o que é na zona da vila, tamén hai moita xente derivado de outra serie de actividades. E isto fala ben do que é a programación do festival. Claro. Ademais, nos tres casos ven a ser parecido, porque a partir da música e da cultura tamén sirve para poñer en valor a vosa historia, o vosso lugar, os vosos respectivos pueblos, aldeas... como claro, vedes que ven a xente, non solamente a xente de fora que vos sitúe no mapa, vos poñe en valor, conoce a vosa historia, sino que a propia xente do lugar como que este orgulloso. Home, aparte que ainda non o falei ata agora porque estaba eu pensando agora en canto pronunciaches esas palabras e dou cousas por sentado que para quen nos escoita ou nos ve pois igual non é así. O noso é un festival que o eixe principal é o teatro. É dicir, no medio da noite paramos a música e aí hai unha actuación de teatro e, por tanto, digamos que hai un ritmo moi diferente dos festivais habituais. Entón, nese sentido, pois, claro, nós temos unha identidade moi singular. Evidentemente non é unha identidade para todos os públicos. O que ven ao asalto debe saber que hai isto, por moito que na recreación teatral, que sempre é unha versión moderna, que temos sempre moitas críticas por iso, é unha versión actualizada do que é a... Non perrise. É que eu son fan. Eu vou sempre ao asalto. Hai anos moi bons, Quero dicir que aproveitase o teatro para dadevos conta que os señores feudais da época medieval seguen existindo na época moderna. Entón, claro, fanse actualizacións do que son agora os señores feudais,
pero moita xente entende que isto é algo que se escapa do que é o rigor histórico, e xa dicimos dun momento que é unha actualización con base na historia, que é unha das maneiras que temos para que a xente nova, que non sexa, digamos, específica que teña coñecementos específicos da historia, pois enganche a historia e a partir de aí pois chegue á verdade, xa que se pode falar de verdade nas crónicas medievais. Efectivamente. E o que falabades antes tamén de festivales, creo que dixetes ti, José María, festivais familiares. Eu sinto que cada vez máis todos os festivales en general están tirando cara a ese lado, ¿no? Cara a ter, pues ir cara a un público familiar e ter máis cousas, sobre todo para nenos, que fai anos, eu creo que non había, ou, bueno, polo menos, o se cadra era que eu non era consciente. Tampouco tuvemos referentes que eu sepa de tanta programación tan aberta pois para toda a familia, que os nenos e nenas tuvesen o seu espacio. Sí, eu creo que cada vez están tirando moito máis cara aí os festivais, e os vosos tamén son un exemplo diso. E que, bueno, eu creo dúas cousas. Unha, creo que todos fomos aprendendo como o xastre, a conta do pano, non? Entón, fomos vendo as necesidades que vai habendo, fomos imitando e ben en cousas, por exemplo, antes comentábamos, por exemplo, do cuidado dos baños, das limpezas, de que a xente aparque dunha maneira adecuada, razonable, nun espacio delimitado, e tamén pensamos sempre no noso público, no público asistente, e vemos que hai moitas familias que tanto os rapaces ou rapazas que os acompañan poden asistir a un concerto como poden estar nunha actividade de Paco Nogueiras ou de Pacolas nun concerto de música de rock infantil para eles, non? Eu creo que iso é importante. E en canto ao que dicíades antes, que me quedou da implicación do vecindario, eu teño que dicir que no noso caso é grandísimo, é enorme, e ademais que se está vivindo un proceso que a mí sí que me alegra moitísimo, porque nós estamos perdendo moitísima poboación no rural, nas aldeas, en xeral. E no noso caso, houve varias casas que se recuperaron e se venderon, e creemos que é gracias ao efecto Festiletras. Cousa que eu creo que é fundamental. Hai unha parella nova de 30 e poucos anos que mercou unha casa, restaurou, non vivían ali, por suposto, viñan de fora, están desexando rematar a casa, que están traballando eles na rehabilitación, para que estea o cabanote e un espacio que teñen ao lado disponible para o Festiletras, para que podamos meter ali a artesanía como nos queremos e tal. Eu creo que é un gran avance. E despois, sobre outro tipo de medidas que me parece maravilloso que comentaba Lupe, non sei se no vosso caso, o de implicar a vecindario dándolles unhas entradas ou tal para que podan hacer, porque eles tamén, de alguna maneira, están participando dese festival por moitas cousas, porque ceden espacios, porque veñen, porque axudan, porque deixan unha leira para aparcar, porque tal, en realidade, pois hai moita xente implicada no desenvolvemento dese festival. Eu creo que é importantísimo, non? Cando nós ao mellor empezamos como 4 locos ou 4 locas por aí que organizábamos algo, que íbamos encher aquilo de xente e de melenudos e de cosas raras e tal, e de repente ven que a xente ven, non emporcalla, son respetuosos, respetan o que hai, incluso algúns despois justo lle compran unha casa, din, estes son dos nosos, e nós imos ser deles tamén para confluir nesa celebración. Eu noto ese avance co paso dos anos. Sí, pero é que vos levades 40 anos, que xa é 43, que xa é moito tempo, pero a min algo que me parece precioso e do que me enche de orgullo é ver que un modelo moi parecido ao voso se repite pois por todo o territorio, ir a aldeas pequenas e montar un teatro, un festival de teatro, un festival de cine, é como todo un reto, pero aí sentar precedente para que noutras aldeas se faga realidade e tamén poñer en valor o rural, que parece que te tes que marchar dil para que haxa algo. Ao final é unha labor tan importante. Claro, eu, por exemplo, podo coñecer, contar o caso de Castelo Conta, de Toría. O Castelo Conta foi creado a partir do festival, é dicir, nació moito despois, non? Se uns levan 10 anos e outro 40, porque houve modelos que influíron na forma de celebrar. Eles basan máis, ao mellor, nos monólogos, nas contadas, porque é xente que ven dese mundo, e nós, ao mellor, noutro tipo de propostas infantís ou musicais, non? Pero creo que pode servir de modelo para moitas zonas, sin chegar a esa saturación do que falábamos, de que tamén tiñes que pegar unha patada e aparecer
un festival, pero a mellor si que o referente de intervencións culturais no territorio, sexan do que sexan, son moi importantes, non? O sea, é claro exemplo de revitalizar unha zona e máis o rural, que sabemos como está, que é o que falábamos tamén, que cada vez a xente vaise máis e demais. Como levades vos tema relevo generacional? Porque todo se acaba, E eu entendo que chega un mundo que xa acabas un pouco cansado tamén. Sí, no, é así. Nos ven maiores. No. Mira, unha das finalidades que temos é estar aí unha serie de anos, cumprir coa nosa misión, darlle un cambio ben pensado, e a partir de aí, así como nós recibimos un festival, no noso caso da Asociación Asbalso, pois eu entendo que é boa cousa que sexamos capaces de encontrar outras persoas que detrás nos sigan e así na cadea da vida. É dicir, isto non se trata de quen estamos agora aí facendo, trátase de manter o que estamos facendo, non? En ese sentido, pois eu estou facendo esforzos porque veña un relevo xeracional e a partir de aí eu encantado de axudar xa con, digamos, un labor máis reducido, puntual, e isto sería o ideal. Niso estamos traballando, o que pasa que é un labor que implica de moitas persoas, nalgúnas delas teñen que caer responsabilidades importantes e como tamén comentábamos antes da grabación, pois ás veces as administracións non axudan porque hai medos en día a firmar algo, a estar ao cargo de algo. En ese sentido, creo que as institucións teñen que tamén ter un debate un pouco máis agradecido coas persoas, coas asociacións que ao fin e ao cabo contribuímos a que haxa, pois como é o caso destes 3 festivais e outros que tamén hai na zona, pero que moi interesantes, proxectos maravillosos que se están facendo, pois que haxa esa cobertura legal e digamos, esa reducción da burocracia que moitas veces é o que máis desgasta. E nos vosos casos, como vedes o tema do relevo? Eu, por exemplo, aunque me vedes aquí tan maior, o maior dos 3, é que eu son profe, vou me xubilar este ano de educación, pero hai unha manía por parte da sociedade de querer xubilar a todo o mundo, non? Eu digo, cando me preguntan por eso, digo, eu continuarei apoiando a Festriletras mentras vive e poda. E gustoume o caso de Lupe, do señor maior de 80, eu tamén me veixo ali, con unha silla como estas cómoda, diante de todo, dicindo, nós temos relevo. É dicir, a xente máis nova non está aquí, pero hai persoas responsables de redes sociais, de elixir os grupos musicais, que son moi diferentes, e que nós pensábamos máis en clave de a quen lle fuxon os ventos, e eles pensan en clave de outros grupos que evolucionaron, non sei se mellor ou peor, cara outras músicas e outra maneira de presentarse, e que teñen moito éxito entre a xente, non? Vimos o caso Tanxugueiras, o caso Mondra, o caso de moita xente por aí que está aparecendo nova, que vos, a xente máis nova, pois sabedes mellor por onde van os tiros. Cada un zapatero a tus zapatos, non? Pero eu creo que é importante ese equilibrio e non sigo dicindo que contamos ese relevo porque hai un montón de rapaces e rapazas que están participando na Escola de Brán que xa están botando unha man desde rapaces noviños no que sexa, no que se encomenda ou no que queiran participar. O grupo de voluntariado que temos é grandísimo, enorme e con unhas ganas moi fortes de implicarse, non? Eu sí que vexo o relevo clarísimo de moita xente. Despois, no meu caso, ao mellor a relación co festival tamén é unha relación familiar, porque os teus fillos naceron ali, vivirono desde pequeniños todos os desvelos e todos os éxitos, se os houbo. Entón, queiras ou non, pois están implicados, e o que nos gusta tamén moito, menos pola miña parte, deixar esas raíces e que esas raíces enraícen nesa terra e podan seguir facendo cousas novas, novidosas e diferentes que eles ao mellor saben. Eu conto sempre, o relevo ten que estar, nós éramos dos que emporcallábamos as paredes con cartéis de festivais. Pois agora hai un muro tremendo que se chama internet, onde podemos colocar a información, chegamos a moitísima máis xente, e non emporcallamos tanto como emporcallábamos, non? O sea que algo fomos aprendendo, non? Total. E temos carballeira ainda para rato, Lupe. No, é que ademais o caso tamén ti dicías antes que empezaches con 12 anos, quero dicir, é importante aí empezar a sembrar desde pequeniños.
Nos, dentro da organización, a hora de traballar, temos xente, moita xente, pero estou de acordo con el en que o asumir a responsabilidade de hoxe en día dun festival pois é donde tembla o pulso, sabes? E despois que as institucións non cho pon fácil, porque eu acórdome de discutir, porque a Diputación teño que ir pola mañán. Eu preguntei ali, vamos a ver, se convocades a todas as asociacións un jueves pola mañán, decídeme que todos os presidentes das asociacións son xubilados. Porque a min chegar hasta aquí, telita marinera. Imagínate, o que montei ali, que dicen de todo, que me dixeron que non había problema, que me deixaban os formularios abaixo no co de seguridade e que os podía firmar e que xa mo subía el. É que, claro, moitas veces o tempo, os horarios, as responsabilidades, nos empezamos ao que di el. Si, antes pegabas un muro, un cartel e non pasaba nada. A última vez que nos pegamos chegou a multa antes que o que fora pegado. Claro. Textualmente, Sí. O sea, textualmente chamou a policía de un determinado pueblo antes de que chegaran os que estaban pegando os carteles. As cousas han cambiado moito. Sí, hai moitos atrancos. Neste sentido, tedes medo de alguma maneira en que se poidan perder estes festivales? Porque, bueno, creo que está habendo ahora un caso moi claro tamén por aquí pola zona, que son as carrilanas de Esteiro, ¿no? Que este ano, bueno, non sabemos se se van a celebrar ou non, ¿no? Tamén comentaban que, bueno, por problemas burocráticos e demais, non sei se de alguma maneira é posible que poida pasar un pouco isto, ¿no? E ao final é perder, pois, xa non sei se dicir a esencia da zona incluso, pero sí, festas importantes das zonas. Sí, no caso do Festival de Esteiro eu estaba un pouco enterado, había varios desencontros con, neste caso, o Concello, non? Por outro lado, pois é un factor de risco elevado. Comento isto porque teño conciencia, aquí nós tiñamos as carrilanas de Trasouteiro tamén, en Vimianzo, que chegamos a organizar, e intentamos que nos cubrira un seguro. A última vez que organizamos, non sei, hai 10 anos ou así, deixamos de organizar porque ningunha compañía de seguros nos aseguraba o prezo que fose, pois a baixada en carrilanas. Entón, non sei se eles agora, ao co paso do tempo, teñen, ou con máis habilidade da que nós tivemos, puideron solucionar ese problema. Creo que en todo caso non vai por aí, pero o que está claro é que temos que ir máis da man coas institucións. En este caso, as institucións teñen que ir máis da man con nós, porque digamos que ofrecemos tamén un programa cultural que realmente non hai unha mediación cobrada polo medio, e neste sentido teñen que ver que nós tamén facemos unha política cultural de importancia. E ao final sodes un pouco os que levades e sostedes, mellor dito, a cultura nas vilas. Pois sí, fundamentalmente sí, ¿no? E sobre todo por eso que comentábamos antes, o que comentamos en algún momento, ¿no? De que é importantísimo ter persoas voluntarias, persoas que voluntariamente fagan cousas. Eu creo que a administración está para resolver outro tipo de papéis, para poñerse na foto, deixarnos facer, que lle deixamos poñerse na foto, pero estar aí con nós, porque podemos ter moitísimos problemas sin querer telos, e non somos eso, voluntarios. Acabámonos sendo medio profesionais do sector, pero somos voluntarios, somos xente que non percibimos ningún tipo de ingreso, e máis que os gastamos con este tipo de festivais e de organizacións, non? Por lo tanto, eu pediría tamén eso, non coincidencia de actos, e tamén eso, e apoiarnos naquelo dos papeleos, porque para eles é moito máis doado, e nós moitísimas veces pois é causa de moitísimos desvelos por algo que para eles son
tonterías, permisos, cousas e demais. Nós, pola nosa parte, xa poñeremos todo o demais. Non imos pedir nada deso. Xa imos poñer o noso traballo, imos pedir as axudas correspondentes a onde nos las dean, imos vender as entradas, imos vender bocadillos e cervezas na barra, imos facer iso todo, e limpar os baños, todo eso, ímoslo facer nós. Pero pedimos ás administracións que poñan esa parte de respeto ao traballo dun voluntariado que durante tantos anos, sin pedir nada a cambio, non nos fixeron ninguna plaza aínda, nin ningún monumento de momento. Igual é o momento de ir pedindo as cousas. Sí. Pues bueno, eu creo que podemos ir pechando con isto. No, é que a reflexión creo que nos quedou ben claro. Un pouquinho de facilitar as cousas e apoio institucional, porque ao final así é como se mantén a cultura. E eu vou dicir unha cousa, antes de empezar Carlota estaba dicindo como me gustaría organizar algo na miña zona, un festival así, eu dixenlle, non sabes onde te metes, Carlota, é moito traballo e eu creo que hai que deixar aquí un consello importante para os que queiran empezar, que é aguantar os primeiros anos, ¿no? Perdona, vou vos dicir unha Sí. cousa. Lupe contouno, cando empezou a Carballeira, unhas gaitiñas e xa está. Exacto. Nos tamén unhas gaitiñas, unhas pezas de baile na praza cos nosos rapaces e xa está. E xa está. Eu, cos seus e comigo bailando, que eu bailei de Caníbali. Tamén bailei de Caníbali. Perdona. Sí, señor. Hai que tirar sempre do recurso de al lado, Sí, sabes? sí, Totalmente. Entonces, entre asociacións, nos fomos, eu de pequena, fun bailar ali, Muñeira de Zas. Sí, señor. Fui bailada no Couto. Sí, señor. Que se sepa. Eu animaría a que organizase pois o evento que ten na cabeza, que cometa erros que son moi necesarios. Sí. É moi necesario cometer erros para que as cousas saian ben e sobre todo porque tamén che vai a xerar unha serie de satisfaccións enormes, non? Por exemplo, estar aquí falando destes festivais e compartindo mesa con os meus compañeiros, pois xa é unha satisfacción, pero tes recoñecemento tamén na propia vila e recoñecementos por fora da vila e tes amizades para sempre grazas a uns eventos singulares como os que temos aquí. É que bonito ver a fraternidade así entre festivais. Sí. Totalmente. É que nos imos con sabor de boca máis. Sí, ao final vamos a hacer nós tamén. Salimos daqui xa que a idea. Que ahora despois dentro de imos chamar por teléfono, mira que queremos Como se empezar fai algo. isto? Como se fai isto? É que Estamos perdidas. preguntando como mirando o veciño, ti miras o veciño, a idea, pois isto funciona, falas con Funciona, él. ao mellor funciona a uns e non lle funciona a outros, eu que sei. Prueba e error, ¿no? Moi. Ao final. Así se fan as cousas. É isto. E acabas te labrando o teu propio territorio, cada o teu un. camiño, efectivamente. Pois moitas gracias, Xosé María, Lupe e Mitchell por estar hoxe aquí. Bueno, esperamos que pasades un bo rato, polo menos. E, oye, a ver si este ano podemos ir. Ya que nos Siquiera. escoite que apunte ben as datas. Efectivamente, que... vamos a repetir. Asalto, 4 e 5 de julio. Festa da Carballeira, 8 e 9 de agosto e Festiletras 23 e 24 de agosto. Podes ir a todos. Podes ir a todos. E chegados a este punto creo que xa estamos máis que convencidas. Así efectivamente, por ali pasaremos. Por algún seguro. Se cada a todos non nos dá a vida, pero faremos o que... Creo que intentaremos para o próximo ano facer un carné de todos para sellar como unha compostelada, nese caso, Como as tarjetas de fidelidade estas. unha tarxeta de fidelidade. Ou vender entradas conjuntamente, eu que estaba tamén pode pensando ser. nunha cosa. Hai un abono destes. Claro, eu estaba pensando como a compostelana, que tes que ir sellando polos Deixate de festivales. coñas. O triángulo máxico. O mellor había que darlle unha volta, sí, señor. Exacto. Pues moitas gracias. Gracias A vos. Bueno, e nos despedimos tamén. Estamos aquí fantásticas no camping, Eu Lago non Mar, paro de mirar en así Uxía. pa onde estamos rodeadas. Estamos tan ben. Efectivamente, non sei se se ve ao fondo. Vese a playa. Vese a playa. Pues aí, perfecto, vese a playa. Bueno, pues está. Aí nos vamos pasar la tarde, nos ahora. Que, Y ya que está. qué maravilla vir aquí. Sí. A las chicas de interior les gusta una buena costa. Efectivamente. Así que muchísimas gracias aquí a los compis de Lago Por Mar, invitarnos. Porque mellor non podíamos estar, acabar esta temporada. Acabamos la temporada, Cala, claro. cala, Hai que cala. facer unha despedida, espera. Claro. Bueno, Terceira temporada. Xa íbamos sin despedirnos. Terceira temporada. Como te sintes? Moi vieja, Xa levamos 3. Medramos. E non pensábamos que íbamos a facer ni unha, Éramos unhas nenas, Éramos unhas nenas que estábamos na carreira, Sí. Sí. Así que... Bueno, pues foi moi bonito. Foi moi bonito. Sí, era unha despedida da temporada sin Miria, pero moi contenta de estar contigo, Sí. Carlota.
Bueno, máis che vale, porque si... Sí. Pois un sitio moi bonito para despedir a temporada, un tema moi chulo. Ahora vámonos de festivales todo o mundo. Empezamos moi ben o que veña, non? Sí, efectivamente, e o que veña, pois xa se verá. Así que vémonos en septiembre. Adiós.